Barababum, Osmar. Osmar, barababum, Osmar. Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar. Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Osmarite contagiosa. É a apocalipse zombipan. Non teñas medo, Osmar, estou preparado. Demasiado tarde, Osmar, xa te convertiches nun zombipan. Non digas parvadas, Stevie. Sigo sendo Osmar, pero enfermo. Estupendo, a miña avoa sempre dixo que eu era un médico maravilloso. Por sorte para ti, o doutor Stevie está aquí. Que ti vas coidar de min? Stevie, crees que estou mal da cachola? Vou ir a un médico de verdade. Ademais, non me doe nada. Non te fías de min? Non, Stevie, fíome máis de outra persoa. Hola. Mamá, son eu, Osmar. O teu fillo. Mamá, o caso é que me saíron unhas manchas no corpo. O qué? Vinagre con ovos podres. Teño que beber esa mestura noxenta pisando tizóns. Stevie, como che dicía, só ti me podes salvar. Non teño febre. Non é grave. Debe ser unha alerxia de nada. Estás moi equivocado, compañeiro. Trátase dunha doenza gravísima. É horrible, repugnante e agoniante. Desde cando tes coñecementos médicos? Desde cando? Non perdo un episodio de Médico de Panadería. Esa serie de televisión dun tipo que é médico de día e viaxa polo tempo de noite. En realidade é un alienígena que trata de salvar a galaxia, pero non o descobre ata a 8ª temporada. Moi ben, doutor Stevie. Como curamos esta doenza? Colle isto, deu-mo Lucy. Freto polo corpo 3 veces ao día. Ai, que coincidencia que Lucy teña unha menciña para as manchas. Dixo que era algo moi común. De feito, na tenda de mascotas na que traballa, case todos os clientes teñen manchas. Na tenda de mascotas? Este linimento quita as manchas de calquera pel. Linimento para cans? Ai, claro! Agora xa entendo por que me recomendou tamén que levara un colar antipulgas. Contra! Por que me entrou esta ansia repentina por roer un oso grande? É esa doenza que te está matando, moldiño. Hai que atopar unha cura. Osmar, tes que lembrar que está prohibido mexar na casa. Iso non se fai. Estás seguro de que vai funcionar, Stevie? Vin un vídeo en Trigonet. Só temos que concentrarnos e invocar o espírito do gran xefe para que che cure esta doenza horripilante e dolorosa. Pero non me doe nada, só teño manchas. Ti concéntrate na doenza. Só se curarán os que reciban a visita do gran xefe e teñan fe. Cando imos a un médico de verdade? Hai alguén na casa? Hai alguén? Abride, sei que estades aí. Residentes do apartamento 303, ordeno vos que abrade a porta agora mesmo. Que che dixen? É o gran xefe en persoa. Abra a porta, Osmar. Desde cando os espíritus ancestrais chaman á porta? Sabía eu, ese cheiro a incenso tiña que vir daqui. Que noxo! Stevie dixo que era de xasmín, pero a tú fa mofo. Refiro ás manchas que tes pola cara. Non é nada grave, señor Max. Debe ser cousa da alerxia. Vou vos expulsar inmediatamente do edificio Vidalonga. Non pode facer tal cousa. Só aplico o que di o artigo 17 dos estatutos comunitarios. En caso de risco de epidemia, o superintendente terá poderes ilimitados. Pero... Ilimitados. Por fin vou poder montar o teatro de monicreques no vestíbulo sen ter que contar coa aprobación dos residentes. Que teñades un bo día. Stevie, se che parece ben, podemos ir ao hospital dunha vez. Sí, sei que non hai máis remedio. Que tes en contra dos médicos? Sonche todos uns presumidos, porque estudaron medicina durante anos, creen que saben máis que a min sobre o corpo. Consulta do doutor semicurado. Que sensación ten? Pois a min
min dame a sensación de que este ano imos ganar a Liga. Pregúntolle se ten algunha dor. Non, doutor, ningunha. En fin, o resultado das probas é negativo. Quere dicir que estou completamente san. Non, quero dicir que é unha doenza descoñecida. Non cho dixen. Como? Daquela vou estricala. A pata. Ou moito me equivoco, ou todos acabaremos estricando a pata algún día. Pero cando sucederá, non son vidente. Non podo adiviñalo todo. Non insistan. Vale, podo marchar xa. Como vai marchar? Non o entende. Enfrontámonos a unha doenza misteriosa. Iso é bo. Para vostede non, pero para nós, os médicos, é unha enfermidade máxica que pode cambialo todo. Imos bautizar a súa doenza descoñecida da que non sabemos nada como osmarite. O mundo ten que saber que existe, Osmar. O seu caso salvará a milleiros de rebandas. Unha nova doenza desafía a medicina. Este é Osmar, o primeiro paciente con osmarite, unha doenza nova que descubrín eu. Doutor, sabe se ten cura esta doenza? Aínda non, pero estamos traballando día e noite sen parar. Traballan para curar o paciente. Non, traballamos para facerme famoso despois de curalo. A famosa rebanda enferma é de Vilalmorzo. A miña nova colección está inspirada en Osmar, esa pobre rebanda. Penso doar todos os beneficios á Fundación Nutella McCartney contra a osmarite. Oh, parece que esa xa pasou de moda. Sí, contas co meu apoio, Osmar, o grande e único probo Londerson. Espero que te recuperes axiña. Sí! A construción deste teatro de Monicreque só foi posible grazas ao meu bo amigo Ostrogodo, que, como ben sabedes, quen? O como sexa? Non aturo máis isto, Stevie. Para min que non me pasa nada, estou ben. Mira, Osmar, no mundo haiche dúas clases de pans, os que afrontan as dificultades con afouteza e os que queren que os traten a corpo de rei. Fareliños premium para a rebanda enferma. Onde os deixo? Deixos aquí. E preparen a carruaxe para ir ao baile. Xa basta, isto é absurdo. Non me pasa nada, só teño un par de manchas. Que tal? Bos días, como está o noso famoso paciente? Aburrido, quero marchar. Sabe que non é posible mentres non descubramos a orixe da súa doenza. Pero teño boas novas. Mais xente enviou fareliños premium. Non. Como non atopamos a cura desta doenza, imos deixar que formule un desexo. Un desexo? Por que? Vai todo ben. Non se alarme, por favor. É só para que se anime. Que é o que desexa? Unha moto de carreiras. Non, un paseo en helicóptero. Non, un paseo en helicóptero montado nunha moto de carreiras. Pois gustaríame unha cea romántica con Josie. Moi ben, vouno preparar todo. Será unha noticia bomba. Claro, todo o mundo quere verme feliz. Non, é unha noticia bomba porque é bastante probable que estrique a pata. É unha mágoa que tivese que enfermar para estar a soas con Josie. Quen dixo que iades estar sós, Farelo? A cea retransmitirase a 150 países. En fin, o caso é estar con Josie ceando. Mi madriña, temos que elixir o menú. Comeredes pizza fermentada que patrocina o evento. Está todo disposto. Despois de cada bocado só tes que dicir: despois de comer esta pizza xa podes estricar a pata. Que tal o ve? Non pode recortar un pouco máis de codia pola parte de atrás? Naturalmente que sí. Non, pensei no mellor, está ben así, grazas. Como queira. Agora imos cun baño longo e relaxante. E despois ten que poñer o smoking que creou Nutella McCartney especialmente para a ocasión. É a cor desta temporada. Ah, Josie, Josie. Por fin teremos un momento para nós. Non! Fóronse más manchas. Ai, non. Agora que me estaba facendo a ser famoso aos aloumiños e tamén aos fareliños. Menos mal que descubrimos a farsa a tempo. Grazas á astucia e á intelixencia do noso equipo médico. Sobre todo do seu humilde director, que veño sendo eu. Xa que logo expulsámolo señor Osmar inmediatamente do hospital.
Vilalmorzo está libre desa praga. Podo afirmar que erradicamos a Osmarite definitivamente. O que non sei é que serían aquelas manchas. O caso é que polo menos estou mellor e podo acabar de pintar a casa. Vale, que ben queda. Moito mellor que antes, non, Stevie? Non, Stevie! Que? Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.